Bueno, ahí, estos petardazos así. Bueno, vamos a conectar ahora con Andrea e Carla, que están na jaima de FEGREC, da Federación Galega de Enfermidades Raras e Crónicas. Nada, vamos a darlle a ver que teñen, vale? Vamos alá. Hola, somos Andrea e Carla e vamos a entrevistar a Federación Galega de Enfermidades Raras e Crónicas. Hola. Hola, chicas. Temos entendido que sodes un equipo de persoas que representades as persoas con enfermidades raras ou en busca de diagnóstico, como as súas familias. É así? Sí, correcto. Atendemos a todas as persoas que estean aún en búsqueda de diagnóstico ou que teñan unha enfermedade rara, ultra rara ou crónica. E tamén, como dicías, a todas as súas familias, sí. E a que vos dedicades así un pouco? Bueno, nos en concreto, eu son psicóloga, a Mara é integradora social, pero temos todos os perfiles profesionais que poidan atender a unha persoa con enfermidade rara. Por exemplo, fisioterapeutas, terapeutas ocupacionais, traballadores sociais, para atender a todas esas necesidades que ten unha persoa con dificultade física ou con dificultades cognitivas, e, bueno, moitos perfiles de persoas. Máis ou menos, cantos anos levades vindo a coller ciencia? Cantos levamos, Amara? Este é o 5º ano que participamos no Coller Ciencia. O 5º ano e sempre moi contentas. Pois eso, cal é a vosa experiencia aquí? Gusta vos? Sí, di. Sí, bueno, estamos encantadas de que contéis con nosotros y para nosotros pues también es una oportunidad de conocer otros centros educativos y que de la gente que nos visita nos conozca. Que facedes experimentos moi chulos e moitas cousas guais, o sea. Moitas grazas. Cantos experimentos traxechedes hoxe a coller ciencia? Nos traemos máis experiencias para que conectedes coa realidade das persoas que teñen unha enfermidade rara. Por exemplo, temos un lector ocular que o utilizan as persoas que teñen algunha dificultade física para moverse. Entón, así poden utilizar o ordenador só cos ollos. E por outro lado, tamén temos sillas eléctricas, para que vexades como se move unha persoa con tamén dificultade para camiñar, ou tamén outros aparatos para a mobilidade, para a forza, e podedes probar un pouquiño todo o que hai por aquí. E cal é o que máis lle gusta a xente? O lector ocular. É moi guai porque podes andar no ordenador como se tiveses poderes mentais, como dicían algúns nenos. Cal é o que máis os gusta da ciencia? En xeral, non sei. A nosa verdade, polo noso traballo, gustanos moito a xenética. Todo o tema que teña que ver coa bioloxía, coa herencia familiar e con como afectan os nosos xenes e as súas mutacións. Bueno, queredes contarnos algo máis sobre vos, os vosos experimentos, o que veades? Nada, en xeral, que estamos moi contentas, que esperamos repetir o ano que ven, que esperamos que tamén veña moita xente, que experimente o que é a realidade das enfermidades raras e, sobre todo, que compartamos moito este día. Yo nada más que añadir. Muchas gracias, chicas. Nada, moitísimas grazas a vos. Nada, devolvemos a conexión con Vicente. Moitas grazas, chao. Chao. Gracias.